Bos días a todos e a todas. Eu chamo-me Manuel de Godoy e fui un primeiro ministro co rei Carlos IV de España. A min gusta moitísimo o arte e por eso, no meu palacio, teño unha sala chea de espidos femininos, pero todas as modelos tapan os peitos cos brazos e co cabelo entrecruzan as pernas. Eu quería algo diferente, algo máis atrevido, e por eso encarguei a Goya un novo cadro. Este chamouse A Más Vestido. Pero nesa época está moi mal vistos os espidos femininos. Entón, encarguei a Goya un novo cadro, que cun curioso mecanismo facía que cando houvese visitas, ocultárase, e cando estivese o sol, saíra este. Este chamouse A Maja Vestida.